Moi boas, dámoslles a benvida a Longa Lingua, un podcast da Mesa pola Normalización Lingüística, no que creamos para aportar reflexións sobre a lingua galega, os seus problemas e circunstancias. Hoxe temos como convidado a Marcos Maceira, presidente da Mesa pola Normalización Lingüística, historiador e profesor. Neste 2024 veñen de publicar Elsa Quintas, vicepresidenta da Mesa, e vostede mesmo o libro Liberdade para o galego. Aínda que estea recollida a súa oficialidade na Galiza, existen límites legais para o uso do galego? Existen límites, a comezar pola Constitución española, que establece o deber de coñecemento do castelán e que, por outra banda, na Lei de Armonización Lingüística, o artigo que dicía exactamente o mesmo referido ao galego que a Constitución di para o español, o Tribunal Constitucional limitou iso, ese deber de coñecemento do galego non existe. Iso ten implicacións despois no resto da legislación. Por exemplo, nas máis de 500 disposicións legais que obrigan a presenza e o uso do español e, en cambio, a escasa dúcia e media de disposicións que amparan o galego, mais en ningún caso establecen deberes en relación ao galego. Isto pode ver desde a legislación, a Lei Orgánica do Poder Judicial, a legislación de consumo, legislación ou límites que existen na administración e en prácticamente todos os ámbitos da nosa vida. Por tanto, efectivamente, existen límites legais ao galego que consideran o galego unha lingua subordinada ao castelán e que mesmo está isto reflectido nunha sentenza do propio Tribunal Constitucional. Nese sentido, como se podería modificar a legislación para que isto non pasase, para que non houbera estes límites para a lingua galega? Existe, no ano 2001, o Estado español ratificou a Carta Europea de Linguas Regionais Minorizadas, que é algo que analizamos, ademais, nesta publicación, tanto Elsa como a min. Se se cumprise esta Carta Europea de Linguas Regionais Minorizadas, moitos deses límites non existirían. E, claro, se efectivamente o Estado español considerase esta Carta Europea como un tratado internacional que é de obrigado cumprimento. Claro, na práctica, o Estado está en cumprir este tratado internacional. E despois, tentando que toda a legislación que recoñece e obrigas en relación ao castelán recoñeza o mesmo para o galego no territorio galego. Non pode ser que existan amplamente recoñecidos dereitos lingüísticos en relación ao castelán, máis exclusivamente en relación ao castelán, e que non exista un mínimo de equiparación pro galego a respecto disto. O problema é que o Estado e a Xunta de Galiza, nomeadamente tamén, consideran que a cooficialidade o que quere dicir realmente é suboficialidade, que o galego é menos lingua oficial do que o castelán. E isto ten repercusións na nosa vida diaria, nas posibilidades reais de uso do galego en todos os ámbitos. Hai algunhas desas normativas en relación á lingua galega que non se están aplicando totalmente? A Carta Europea é moi evidente. Existe un plan xeral de normalización da lingua galega que, sin ser norma, é unha planificación que se fixo precisamente para reverter a situación do galego, a situación de subordinación e a situación de secundarización que non se está a aplicar. A Lei de Normalización Lingüística ten moitos limites tamén na súa aplicación. É evidente, por exemplo, na cuestión da toponimia, no artigo 10 que di que os únicos topónimos oficiais son os topónimos galegos orixinais lexítimos, iso podemos ver hoxe desde mapas do tempo a rotulacións en programas de televisión como se deturpa constantemente, mesmo rotulacións na rúa ou que están en calquera lugar de Galiza. É o exemplo, mas poderíamos ir a moitos outros, que onde a legislación que ampara o galego incúmprense con todo o descaro e moitas veces co amparo e co consentimento, coa promoción dos propios poderes públicos que teñen obriga legal de promover a lingua galega. É algo moi evidente, moi claro, contra o que desde a Mesa para a Normalización Lingüística tentamos actuar na medida das nosas posibilidades. Hai formas de rachar co establecido en canto ás trabas legais da lingua? Sempre hai forma de rachar coas trabas que existen, non? En primeiro lugar, organizándose. Temos unha responsabilidade individual, mais, igual que a lingua, un feito social,
debemos actuar tamén socialmente, non só desde o noso ámbito particular, onde tamén é necesaria a nosa acción individual, mas tamén organizándose, por exemplo, na Mesa pola Normalización Lingüística como principal entidade de defensa da lingua, non? E tentando actuar en todos os ámbitos para reverter esa situación e repor a situación do galego, devolverlle ao galego o status que precisa. Mais isto, claro, tamén precisa acción por parte dos poderes públicos. Encontrámonos en Galiza cun fenómeno que é o de grande implicación social arredor da lingua, mesmo interese por parte de persoas que habitualmente non falan galego, mas si o farían se existisen condicións para facelo e non houbese condicionantes de todo tipo que impiden realmente o uso da lingua galega, mas é que non temos é correspondencia disto por parte dos poderes públicos. Nese sentido, é onde temos que actuar e temos que facer tamén a través da mobilización social, non só entendida como acudir a unha manifestación, unha concentración ou actos de moito tipo, senón organizándonos para tentar mudar a situación en todos os ámbitos onde é posible. E agora que está comentando de actuar nos diferentes ámbitos, en Liberdade para o Galego tamén recolledes eses dereitos lingüísticos en todos os diversos ámbitos, non? Foi complicada esta labor de documentación dos dereitos nas diferentes lexislacións. Non foi inicialmente porque a Mesa pola Normalización Lingüística ten un traballo xa moi elaborado a respecto disto, non? Nos partimos inicialmente incorporándolle análise sobre a situación de informes que a Mesa ten publicado xa sobre diferentes cuestións. Por unha banda, todos dirixidos ao Consello de Europa que foron presentados ao Consello de Europa, o Comité de Expertos da Carta Europea das Linguas Rexionais Minorizadas, onde xa facíamos o análise dos incumprimentos que facía tanto o Estado como a Xunta desta Carta Europea das Linguas Rexionais Minorizadas. Non? Entramos no ámbito da xustiza, no ámbito do ensino, no ámbito da administración, no ámbito da saúde, no ámbito das actividades económicas, no ámbito do lecer, etc. Contábamos tamén de principio cos informes presentados ás Nacións Unidas a respecto dos dereitos lingüísticos, non? Que mesmo motivaron, nos dous casos, non? Tanto no Consello de Europa como das Nacións Unidas, resposta do Relator Especial das Nacións Unidas para os Dereitos das Minorías, dándonos a razón, porque é unha cuestión moi evidente e moi clara, e no caso do Consello de Europa exactamente igual. E ademais, tiñamos tamén estudos na mesa sobre a situación do galego nos xogos e xoguetes, a escasa presenza que hai, todos os estudos que fixemos do ámbito audiovisual precisamente para denunciar a exclusión que calquera pode ver, ou máis ben non se ve porque non hai oferta prácticamente ninguna de galego, ou da situación do galego na banca ou de outros sectores que tiñamos xa analizados. Non? O que facemos de alguma maneira é recompilar iso e achegar análise tamén partindo da situación sociolingüística e dos diferentes ámbitos tamén onde traballamos. Non? Agora tamén que comentaba que informes que presentaron as Nacións Unidas ou organizacións internacionais, últimamente estánse atopando de que os organismos internacionais ou europeos escoitan máis as demandas sobre a lingua que incluso aquí dentro do propio país? Tamén moi claro. A Consellería de Cultura e Lingua, desde que tomou posesión o conselleiro no mes de abril, ata a actualidade, aínda non recibiu a Mesa pola Normalización Lingüística. Esperemos que nos próximos días haxa resposta ás solicitudes feitas pola Mesa pola Normalización Lingüística. Non? Co Consello de Europa mantivemos desde hai anos encontros habituais tanto para avaliar o cumprimento da Carta Europea de Linguas Rexionais Minorizadas como encontros de outro tipo. Fomos recibidos no Parlamento Europeo por organizacións políticas de diferente signo tamén. O mesmo podemos dicir en relación ás Nacións Unidas. Non? Sin embargo, co goberno galego parece que hai algún tipo de barreira que impide que manteñamos mesmo algún tipo de contacto para tentar mellorar precisamente a situación do galego e para que o goberno galego tamén se comprometa para mudar as cousas e mudar de rumbo en relación á lingua. Non? Claro, é realmente inexplicável. É explicável que a atitude dos organismos internacionais sexa esta, porque precisamente houve unha mobilización social moi activa
moi contundente, moi maioritaria, que fixo que efectivamente se nos escoite fora. O obxectivo que deberíamos ter no inmediato é que se nos escoite dentro, porque é aquí onde hai ferramentas para actuar e mudar a situación. Non conseguimos que houvese esa denuncia tamén internacional e que tivese éxito, que se nos esa razón, mas precisamos mudar as cousas dentro do propio país. Dentro da Mesa pola Normalización Lingüística tamén se atopa o Observatorio dos Dereitos Lingüísticos, que tamén elabora informes anuais neste senso. Estes informes son escoitados ou tidos en conta polas institucións, as súas demandas? Desgraciadamente, polas institucións galegas, non tanto como deberían. Si, probablemente no ámbito municipal, é onde máis nivel de escoita hai nese sentido. De escoita non me refiro só a recibilos, que iso bueno, cualquier institución, senón a ir mudando as cousas, aínda que ás veces poderían ir moito máis rápido do que bueno, do que van, e evidente, non? Mais pode haber nese ámbito certo nivel de recoller o que dicimos, non? Tamén no ámbito privado, a liña do galego e os observatorios lingüísticos teñen conseguido éxitos no ámbito privado, non? En relación a empresas que negaban a atención en galego, que van mudando tamén esa actitude, mesmo na rotulación, nas locucións, bueno, en moitos ámbitos, non? Bueno, poderíamos ir evidentemente máis rápido, dependemos tamén de que existan queixas en determinado ámbito para podermos actuar. Nese sentido, ben, non acontece así, por desgraza, co Xunta de Galiza, non? Parece que é a situación máis refractaria a recibir calquera queixa, mesmo a pesar de seren queixas acompañadas, en moitos casos, de legislación que di que o que estamos dicindo ten que ser así, porque legalmente está regulado. E logo, en relación ao Estado, vemos como ás veces se producen avances, mas logo non se cumpren, non? Un caso moi claro é o do audiovisual. Nos fixemos moito fincapé na necesidade de existencia de contido visual, concretamente para a mocidade e para a infancia. Conseguiuse que a legislación audiovisual contemplase a obriga de ter a disposición contidos nas canles para menores de 12 anos e determinadas cotas de emisión en galego. A realidade é que hoxe, si se ven iso está reconhecido legalmente, a realidade é que non se cumpre a legislación. Como acontece tantas veces, ou case sempre, con toda a legislación que ampara o galego, non? As 500 disposicións que obrigan mesmo a presenza do español cúmpranse escrupulosamente. A legislación que ampara o galego, temos que ser as entidades sociais quen combata e quen actúe día a día para que se cumpra e esa mínima legalidade realmente teña algún grau de protección sobre a lingua galega. E o que comentaba anteriormente da actuación nos ámbitos municipais e concretos, pensa que individualmente ou dentro dos ámbitos máis locais, que é o comezo para mudar o rumbo e que as persoas no seu individual, por exemplo, nas súas empresas ou nos seus comercios, son como pezas importantes para desde abaixo comezar a mudar o rumbo da lingua? Si, no galego, na loita polo galego, non sobra ninguén. Todo o mundo é imprescindível. Unha persoa a través do seu comercio, outra no seu posto de traballo, en todo temos capacidade de actuación. É certo que existen barreiras, mas tamén precisamente esa existencia que nos ten que levar a romper esas barreiras e saltalas, non? No ámbito municipal, por poñer un exemplo, se moitos servizos privatizados estivese en galego e se ofrecesen nas mesmas condicións nas que se prestan os servizos municipais de xestión directa, moitos problemas que existen en relación á lingua non existirían, non? Claro, fai falta, por unha banda, a cidadanía reclamando a esas empresas que prestan servizos públicos uso do galego e presenza do galego, a disposición do galego, mas por outra banda tamén as institucións que contratan estas empresas reclamando que o galego estea presente nesa actividade na medida en que son servizos públicos tamén. Temos moita capacidade de actuación e o que fai falta é non só a sociedade actuando, que debe ser moito máis a actuación tamén por parte da sociedade, pero tamén correspondencia por parte dos poderes públicos. Co galego que acontece é que parece que cada paso que damos a favor do galego sempre ven outro en contra, non?
e non basta só con conseguir un éxito ou conseguir un avance, senón que hai que estar loitando para que se manteña ese avance. Pode ser frustrante en moitas ocasións, mais neste momento a única maneira que temos de consolidar todos os avances sobre o galego, non? E desde logo non permitir que haxa retrocesos que lamentablemente aínda se producen na actualidade. Neste caso da liña do galego que comentábamos antes, nesta parte, tedevos encontrado con graves casos de vulneración de dereitos lingüísticos, como por exemplo, un caso bastante coñecido foi o de Xosé Agrelo, o veciño de Rianxo, non? Si, o caso de Xosé Garelo de Rianxo concentra moitas nun único caso e nun único momento, moitas situacións que temos denunciado, mais todas por separado, non? Neste caso hai a vulneración do dereito á administración en galego, a ser atendido en galego na administración pública, porque esta persoa se dirixiu a unha funcionaria pública pedindo ser atendido en galego e se lle denegou, afecta o dereito á saúde, porque esta persoa estaba nun centro de saúde e tiña que participar nun cribado COVID naquele momento, que se lle denega motivado porque solicitou ser atendido en galego, afecta os dereitos civís, porque a saída do centro de saúde se encontra coa policía local que lle insisten que depoña a súa actitude, que é a de falar galego, argumentando ademais absurdamente que o galego e o castelán son cooficiais, por tanto ten que falar castelán, non? O que lle está dicindo a policía, como dicía, instando para a súa actitude que afecta mesmo un dereito democrático en relación a corpos e forzas de seguridade que teñen que informar verazmente e dun xeito fidedigno aos cidadáns de cales son os seus dereitos, non desinformalos como fixou a Policía Local de Rianxo e así consta ademais no atestado policial. Afecta mesmo o dereito do uso do galego na xustiza, na medida en que el participou, foi denunciado, foi a xuízo, nese xuízo se solicitou que o procedemento fose en galego tal e como recolle a Carta Europea de Linguas e Rexións Minorizadas e tamén foi denegado pola propia xuíza, non? E despois xa entramos noutra, isto comezou como unha bola de neve e agora xa hai máis imputacións a raíz deste caso que, por certo, gañou no xulgado a pesar de todo o que acabo de comentar, non? Bueno, é un caso, por desgraza, que seguramente haxa moitos máis en Galiza. O que pasa, como acontece co liño do galego, é que nós temos información do que nos chega directamente, que é sempre unha moi mínima parte do que realmente acontece en todo o país. Nos atendemos alrededor de 1000 casos ao ano, nuns con máis éxito que noutros na intervención. En todo caso, son 1000 denuncias que hai de vulneración de dereitos lingüísticos que temos o convencimento absoluto de que son a mínima parte dos que realmente acontecen día a día no noso país, non? E isto debería facer reflexionar tamén as institucións para mudar a situación. Non pode ser que se incumpran os dereitos lingüísticos con tanta alegría, ás veces, por parte dos organismos públicos que teñen que garantir os dereitos lingüísticos, que son dereitos humanos, de toda a cidadanía. Neste caso que acabamos de comentar de Xosé Agrelo, en algunhas desas ocasións a intervención da Mesa foi crucial para conseguir que se rebaixase ou esas multas ou que incluso se eliminaran, non? Sí, neste caso, nós na liña do galego prestamos asistencia, primeiro asesoría, non sempre a necesidade de chegar a un xulgado, e ás veces, en moitos casos, solucionanse os problemas cunha simple acción de diálogo, precisamente facendo ver que é necesario que todo o mundo poida usar a súa lingua a calquera espazo. É algo moi evidente, mas que ás veces hai que dicilo para que se poida efectivizar, non? Noutros tamén prestamos asistencia xurídica para tentar mudar as cousas a través desa asistencia. E nalgúns chegamos ao xulgado tamén como vía de ir avanzando en dereitos, non? Que se recoñezan por esa vía. Foi o que aconteceu no caso de Rianxo e noutros onde tamén temos intervido por vía judicial, non? Claro, tamén é certo que a liña do galego é un servizo que neste momento só conta cunha axuda da Diputación da Coruña, mas por demais non ten un apoio institucional de ningún tipo. Pero claro que é o único servizo que existe esas características en Galiza neste momento. Ata aí chega o grado de desamparo que temos
as persoas galegofalantes, que ni siquiera hai un organismo público que vele por garantir os nosos dereitos, non? Temos que ser entidades sociais como a Mesa que nos encarguemos dese labor. Esta ferramenta da liña do galego ao mellor é pouco coñecida ante a sociedade, polo que comentabades, de que tedes a certeza de que soamente chegan un reducido número das problemáticas que atopa as persoas galegofalantes. Probablemente, ese xa, bueno, foi aumentando moito o número de casos e de persoas que se dirixen á Mesa todos os días para tentar solucionar as cousas na medida que se pode, non sempre se pode, non? Porque ás veces, comentaba antes que hai un marco legal que impide tamén o uso do galego en determinadas situacións. Nós tentamos solucionalo. Evidentemente, se fose máis coñecido, se tivese máis difusión, seguramente tería moito máis uso, non? En todo caso, é importante que a xente saiba que non está soa cando exerce os seus dereitos lingüísticos, senón que conta con esa normalización lingüística e que evidentemente teremos ás veces límites á hora de actuar por imposición legal e outros tamén derivado de que somos unha entidade social, mas sempre en todos os casos tentamos canalizar esa necesidade que hai de que se garantan os dereitos lingüísticos, non? Ben a través de movilización, ben a través da acción xurídica, que ademais está coordinada por Elsa Quintas, que é abogada, xa con moita experiencia na defensa dos dereitos lingüísticos e tamén temos que dicilo con bastante índice de éxito, tamén é importante. Despois desas interesantes reflexións, chegamos ao remate deste episodio de Longa Lingua. Moitas grazas, Marcos, por acompañarnos hoxe. Moitas gracias a ti. Moitas grazas a vostedes tamén por escoitarnos e seguímonos vendo e escoitando no seguinte episodio.